A conselleira do Mar, Rosa Quintana, participou esta pasada fin de semana en Ribeira na entrega da certificación Pesca en Verde a 6 confrarías de pescadores: Ribeira, Cabo de Cruz e Pobra do Caramiñal, así como tamén Cedeira, Ferrol e Vilaxoán. No acto, a titular do Mar destacou a importancia e a transcendencia de contar cun sector pesqueiro responsable, que aposte por unha actividade sustentable e respetuosa co medio ambiente, e ao mesmo tempo cunha diferenciación das súas capturas. Na actualidade xa son unhas 33 confrarías en toda Galicia que contan con este distintivo, que baixo o paraugas da marca Pesca de Rías acredita a baixa pegada de carbono e a taxa de retorno enerxético da flota artesanal. Esa etiqueta lle garantiza ao consumidor que está consumindo un produto que é extraído cunhas técnicas artesanales, que ten menos de 24 horas desde que se extraeu do mar hasta que lle chegou ao consumidor, e que a maiores certifica tamén o respeto ao medio ambiente. Pesca en Verde conta co respaldo científico do Grupo de Biotecnoloxía Ambiental da Universidade de Santiago.